As tertulias literarias son un programa educativo cuxo obxectivo é fomentar a lectura comprensiva e crítica, considerando esta actividade de gran valor didáctico na que se fomenta a lectura como eixo básico da programación de actividades educativas, con programas como a campaña de animación á lectura e a realización de debates organizados. O ciclo comezará cos alumnos de ESO e bacharelato cunha primeira fase de tertulia de galego. Eu creo que é bo que poidamos volver a olvidarnos desa instantaneidade que moitas veces nos obliga a ter que responder a todo tal e como funciona esta sociedade actual, nos olvidemos desa instantaneidade ou desa espontaneidade e volvamos un pouco a reflexión pausada, que é moi importante congregar a máis de 300 rapaces e rapazas en torno á reflexión a partir dun libro, dunha obra literaria. En concreto, serán 313 escolares e 32 profesores da cidade e doutros centros os que porán en común experiencias e ideas en torno ao libro Indolente, de Alberto Mancebo. Para poder realizar este acto, un grupo de traballo formado por 32 profesores dos centros participantes, xunto coa coordinadora do programa Tertulias Literarias, mantiveron varias reunións previas, ademais de traballo de aula cos alumnos.